Coidas que queremos utilizarte. Non a min. Eu solamente son unha ferramenta. Queredes utilizar a arte. Que hai de malo en que unha escultura? Unha obra de arte? Sexa tamén a representación dun pobo, dunha nación, e que cando os cidadáns dese pobo a contemplen se sintan máis unidos, máis xuntos, máis de seu. Que hai de malo en que unha obra de arte faga que quen a contemple sinta orgullo de ser dun lugar, de pertencer a un país? Ai, a arte non sabe de países, nin de fronteiras, nin de idiosincrasia. Ai, non! Coidas que a túa arte sería mesma se naceses ou pertenceses, por exemplo, a un país africano. A miña arte non sei a mesma, non? Pero a arte, sí. A arte dalle igual onde nacen. Pero... Fagamos un pacto. Un pacto? Sí. Ti fará a obra e nós non poñeremos ningún condicionante. Nin temporal? Nin temporal, pero iso sí. Dedicaraste a ela inmediata e constantemente. Ai, non é preciso abordar diferentes traballos ao mesmo tempo. Uns permítenme descansar dos outros. Evidentemente fará os descansos que precises, pero dedicaraste constantemente a esa obra. E cando a remates, será instalada na Praza Maior. Ides ter que inaugurarse en ela. Iso corre da miña conta. E farei o que o meu impulso me pida. Por suposto. Pero tamén farás unha cousa. Antes de comezar, cada día, pensarás en ti, na túa vida, en como chegaches ate aquí. Pero con respecto á obra, farei o que me peta. Sen pedirme que signifique nada. Que signifique o que queira significar. Feito.